Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Bueno, domingo 17 de agosto, un día moi frío en Montevideo, nuboso, cuberto, con precipitacións. A tal hora temos 12 grados centígrados. En Santiago de Compostela, temperatura de 24 grados, soleado. E, bueno, unha semana inteira loitando contra as chamas alá en Galicia. A ola de incendios arrasa toda a Galicia. 50.000 hectáreas, deixando un panorama realmente desolador, Francis, En Ourense está moi difícil a cousa. Bueno, según a Voz de Galicia de hoxe, en Valdeorras o lume está ás portas de varias vivendas. Que horrible, non? Boe que dentro ao correr desta semana prevense non choivas, pero sí baixará a temperatura. Algo para ver algo si axudará. A ver, pero realmente 50.000 hectáreas é unha verdadeira verdade. Bueno, pero a vida é así. E nós empezamos a nosa audición de hoxe. Un día como hoxe, pero 17 de agosto de 1942, levouse a cabo no Centro Ourensán de Buenos Aires o primeiro homenaxe aos galegos mortos na defensa da República. O lema, amigos, era a Galicia mártir. Pasaron xa moitos anos de seu asesinato. Sin embargo, a xustiza non se pode tapar cos días dos tempos. Tampouco podemos liberalos dos anos do sufrimento, da cárcel, da tortura, do aldraxe, das calumnias, pero si está nas nosas mans evocar a súa lembranza, a súa voz e o seu exemplo. Facelos falar dende a súa dignidade, que non é outra cousa que o respeto que nos merecen. Fai 89 anos, na alba do día 17 de agosto de 1936, na costa da Caeira, en Pollo, en Pontevedra, atado a un pino como Cristo, acribillado a balazos, morría o home máis culto de Galicia. Chamábase Alejandro Bóveda Iglesias, tiña 33 anos
e na súa integración ao Frente Popular acababa de pasarlle factura. El e Castelao, seguindo a doutrina das Irmandades da Fala, habían formado en Pontevedra o Partido Galeguista, proclamando que Galicia é unha unidade cultural afincada na lingua, na súa arte e no seu espírito, un pobo autónomo que pide a súa autodeterminación dentro da forma do autogoberno republicano. Así asumía o seu calvario, afanándose en demostrar que o Estado español discriminaba a nosa terra. Pero claro, en aqueles terribles anos defender os dereitos, a liberdade e a democracia era o peor dos crímenes. Por eso, tras del, foron paseados centos de inocentes, entre eles Camilo Díaz Baliño, artista e pai de Isaac Díaz Pardo, e tan só 2 días despois o último alcalde de Santiago, Ángel Casal, e tras deles centos e centos de inocentes. Foi así como pouco a pouco as cunetas e os cementerios foron se enchendo de mártires, de loito familiar, de fame aos fogares e de medo e de vaguas nas casas de familia. Mortos e perseguidos porque dende a súa honradez republicana amaron a verdade e practicaron o ben. Este foi o seu pecado, porque amar a verdade e practicar o ben era un grave delito. Esa era a idea dos infames que despois de encarcelar e matar sementaron o terror durante 40 anos. Crearon en España un inferno de medo, de adulación, de resignación e de conformismo. Sin embargo, foron moitos os que se enfrentaron a ese clima abafante de servilismo e adulación, aínda sabendo que as cárceles eran sucias, oscuras, inhumanas e terribles, que as cadenas eran eternas e as mortes previsibles, porque nas institucións, tanto militares como civiles, imperaba a brutalidade máis absoluta, a tortura máis inhumana e a morte. Por iso, neste mes de agosto, queremos devolverlle a palabra, traelos a nosa memoria, con ese berro humano de libertad, un berro que nin tolle nin ofende, porque a súa dignidade vai máis alá dos apremios, das torturas e mesmo das balas de un fusil. Recordad, amigos, chamábase Alexandre Bóveda e morreu, como tantos, por amor e servir a Galicia. Chove, chove na casa do prove. Chove, chove na casa do prove. Chove, chove na casa do prove. Dor da man encallecida, dor da xente aterecida, de frío polos camiños. Dor dos vellos e meniños, dor dos homes deserdados e dos que están aldraxados. Chove, chove na casa do prove. Chove, chove na casa do prove. Chove, chove na casa do prove.
mágoa da ferida allea, dor dos que están na cadea, dos que sofren a injustiza e viven baixo a cobiza. Mágoa e loito por tanto pranto que escoito. Chove, chove na casa do prove. Chove, chove na casa do prove. Chove, chove na casa do prove. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Licenciado en Ciencias en Filosofía y Letras, es profesor titular de Historia de América na Universidade de Vigo. Carlos Xexirei é especialista en Historia de América, con estudios de posgrado mismo en San Pablo, aquí en Brasil. Ten publicado unha enorme cantidad de obras, entre elas 3 tomos da Historia de América, un modo de ver as cousas, a Historia informal de Brasil. Pero foi durante algún tempo editorialista tamén deste programa de Sempre en Galicia. 2 motivos, mellor dito, 3 motivos fan que hoxe este outra vez con nós, inda que sexa por medio do teléfono. Primeiro, porque forma parte da historia de Sempre Galicia, destos 75 anos de Sempre en Galicia. Segundo, porque este mes de agosto recórdase a Galicia mártir e entre as súas obras literarias figura unha entrañable biografía de quen fora o idealista precisamente deste noso programa galego. Refírome ao diputado coruñés polo Frente Popular Curmán de Castelao, Alfredo Somoza Gutiérrez, morto precisamente aquí en Montevideo en 1951 con tan solo 59 anos, con ese ideario sempre forte que el dicía encher de galleguismo as terras rioplatenses. Carlos, moi bons días desde Montevideo. Moi bons días, Toni, moi bons días a todos. E bueno, é unha ocasión importante para falar contigo, non só polo feito de que vamos cumprir 75 anos, senón porque precisamente este 17 de maio forma parte da historia infame de Galicia, verdad? Sí, repíteme, por favor, porque non escoitei moi ben o último. Bueno, que estamos festexando non só recordando os 75 anos de Sempre en Galicia, senón precisamente este 17 de agosto que forma parte da historia da infamia que se levou a cabo en Galicia, non? Sí, da historia tráxica de Galicia, da historia negra de Galicia, o 17 de agosto, ese día dos mártires, ese día das víctimas inocentes, ese día dos represaliados, ese día tráxico para todos nós na historia contemporánea.
Carlos, o teu personaxe, sentido e querido personaxe Alfredo Somoza, foi un dos tantos que sufriron por Galicia, en unha palabra, verdad? Había integrado o Consello de Galicia, non? Sí. El formou parte ao final xa en vésperas da morte de Castelao, e despois da súa chegada a Montevideo, pois non había, a verdade, que moitos galeguistas procedentes de Galicia que representaran a legitimidade republicana, non había moitos disponibles naquel momento, e Somoza pois vai suplindo este valeiro que existía e incorpórase aos grupos que estaban creando un sistema representativo, de alguna maneira resucitar unha certa legitimidade arredor do que era o Consello de Galicia, baseado fundamentalmente non somente no sentido de que se trataba de individuos de que chegaran a ter cargos representativos antes do golpe de Estado do 18 de xulio, sino tamén ao feito de que representaban a legitimidade do referéndum do Estatuto e da súa aprobación posterior nas Cortes de Montserrat. Carlos, como se dá esa afiliación con Castelao? Porque era curmán, por que era curmán de Castelao? Somoza era curmán de Castelao. Era unha figura que non estaba directamente vencellado ao nacionalismo, porque Somoza era un home de confianza de Casares Quiroga, é dicir que a figura de Somoza vencellese máis ben ao que representaba en primeiro lugar Orga, que foi o partido creado por Casares no intre da proclamación da República, a Organización Republicana Galega Autónoma, eso era o que significaba, e posteriormente, ca desaparición de Orga, a integración en Esquerda Republicana, en IR, o Partido da Azaña, funcionaba máis ben, por unha parte, unha visión da República dende unha perspectiva de centro-esquerda, e non era esquerda radical como as veces ten representado, ni moitísimo menos, é dicir, o Partido de Azaña sería un equivalente que podía ser o PSOE na actualidade en España. E aí se integran persoas de esquerda moderada, de centro-esquerda, e ademais se representan, no caso de Galicia, persoas que tiñan compromiso coa aprobación, co proxecto de creación e aprobación do Estatuto. Do outro lado, había outras figuras que, sin pertencer ao Partido Galeguista, foron, porén, fundamentais no desenvolvemento do soño autonómico, non da creación de unha Galicia autónoma. E hai tres nomes que son, sin eles non se pode explicar todo o proceso. É dicir, estos tres nomes son Alexandre Bóveda, son Castelao, e é unha persona da que ninguén fala nunca nada, e que, sin embargo, é básica, que é Enrique Rajoy Leluc. Enrique Rajoy é un abogado, un home católico de dereitas, pero que pertenceu ao grupo que realmente imaginou o Estatuto, é dicir, a estrutura legal do Estatuto do unha Enrique Rajoy, creou unha ele e desenvolveu unha ele, sendo como era un home de dereita, se pertenceu sempre fiel a esa idea de autonomismo. Si en Galicia hai que dedicarlle nomes ás rúas aos pais do Estatuto, estos tres nomes teñen que estar presentes en todas partes. Descitadamente, o de Enrique Rajoy é unha persoa moito máis esquecida. Por certo, era avó de Mariano Rajoy, e non ten nada que ver con Neto. Sí. Pero ten unha casa, ten unha rúa na Coruña, nos Mallos, non? Alfredo Somoza. Discúlpame que non estou escoitando moi ben. Dígoche que Alfredo Somoza ten unha rúa dedicada nos Mallos na Coruña, non? Si, eu creo que a verdade é que non o sei. Se eu digo con sinceridade, non sei se ten unha rúa dedicada ou non. Se non a ten, merecia. Dende logo, porque foi unha figura que dende a esquerda colaborou extraordinariamente no tema de desenvolvemento da conciencia galeguista e de apoio, claro, incondicional ao proceso estatutario. Logo, ademais, toda a súa andaina posterior ao golpe de Estado do 18 de xulio
o que foi os anos que pasa, son anos casi legendarios, oculto nun desván da Coruña, a posterior fuxida para Montevideo e coa familia, e logo poder reconstruir a súa vida de algún xeito en Montevideo. E ademais vencellado a un traballo en prol da República, en prol da galeguidade e en prol do Estatuto de Autonomía. Carlos, é curioso que hoxe a Voz de Galicia de hoxe, do día de hoxe, domingo 17, publica un artigo donde dice, entre outras cousas, que o goberno galego pretende anular a lei da memoria histórica. Como cae eso? Que pretende anular a lei da memoria histórica. Sí. Está na Voz de Galicia de hoxe. Bueno, sí, pretende... Si eso que pretende uno len a Voz de Galicia hoxe, pero se pretende anular unha demostración máis do nivel de miseria moral e intelectual ao que se está chegando. É dicir, que é o problema de destruir a idea da memoria histórica cando logo se reivindican figuras independentemente. É dicir, vamos a destruir a memoria histórica e ao mesmo tempo construímos un ano Castelao. É dicir, que son cousas que non teñen pés nin cabeza. Claro. Entonces, desde esa perspectiva. E polo demais, por outra parte, hai cousas increíbles en canto a declaracións. É dicir, é certo que falar non ten fronteiras e cada un hornea como lle parece. Pero unha persona que ten estado na cárcel condenada por desfalco e condenada por manexo indebido e ilegal de fondos bancarios, como foi Mario Conde, se permite o luxo de decir que Rueda, o presidente de Galicia, é máis nacionalista que o Bloque, que todo o que fai é apoiar o nacionalismo. Pero é que se din unhas cousas, unhas barbaridades tan grandes, mentras Galicia arde neste intre, se din rebuznos tales, e digo xo así con todas as expresións, que parece increíble que unha persona con mínimo de sentido común poda abrir a boca para hornear dese xeito. Porque falar inteligente non é. Entón, hornear sería a única definición posible para as opinións completamente fora de lugar que se están expresando. Carlos, falabas de lume, anda por Valdeorras tremendo, non? O fogo diso. Sí. Quen dis que está por Valdeorras? En Valdeorras. Se escoita moi mal, sabes? Por eso, bueno, por Valdeorras dicen que está tremenda a cousa, non? Está tremenda por toda a provincia de Ourense. É dicir, é o maior incendio que se recorda en Chadresa de Queixa, e esa zona de aí, son 40.000 hectáreas as que teñen xa sido destruídas por o fogo. É o maior incendio que se lembra na historia de Galicia. E en que confluye nese proceso? Confluyen un montón de factores. Confluyen, en primeiro lugar, que non hai unha política de prevención. Hai unha política de apague, pero non de prevención. É dicir, ninguén coida que os montes estén abandonados, ninguén coida que se repoboen con especies que son ignífugas, é dicir, que arden absolutamente. Por exemplo, plantar pinos. Cando en verán un pino co calor soltando o que solta de resina é como plantar unha bolsa de dinamita, pois arden os montes cunha facilidade espantosa, igual que arden que as plantacións de eucaliptos. E sigues insistindo. E non se fan esforzos para que se cambien as cousas. Ti fíxate que a provincia que menos arde é Lugo. E alguén se preguntou por que Lugo non arde. Pois Lugo non arde, primeiro, porque hai outro tipo de plantexamento da economía rural. É tan España deserta ou tan Galicia deserta, Lugo como Ourense. Porén, Lugo non arde e Ourense arde por todas as esquinas. Pero non é que arde por todas as esquinas, é que leva 40 anos ardendo. E non hai maneira de que aprendan. En 40 anos, a provincia que máis hectáreas ten visto como se destruían polo lume foi Ourense. Pois é igual. Elles o mismo. Entonces é unha política tan suicida, tan irresponsable, que non hai xa vocabulario posible na lingua para poder expresar e calificar o que está acontecendo. Carlos, son eu, Francis. Escoítame, ti estás preto do router? Non será por iso que non escoitas ben?
No, pois non o sei, pode ser. A verdade é que non... Se vos me escoitades ben a min. Sí, perfectamente. Nos perfecto. Entonces o problema eu me chamachedes, abrín a chamada Sí, e estou falando por aí. Entonces, de vez non é que non vos escoite a voz, vos escoito perfectamente a voz. O que pasa é que o que decides a veces resulta difícil de interpretar. Entón, por eso non os pido, é o ruta. lamentablemente, que me repitades. Bueno. Carlos, vamos ao máis importante. 75 anos de sempre en Galicia. De pronto veñen o noso recordo, e supoño que a ti tamén, como non, os vos xenerosos, a xente que armaron esta audición. Que dirías se tuveras mañán nunha tribuna e tuveras que falar dos 75 anos de sempre en Galicia? Bueno, en primer lugar teño que decir que sempre en Galicia é un fito histórico no devalar da información galega, no devalar da radiodifusión, no devalar do que son os programas de radio. É o primeiro programa íntegramente en galego que se fai para Galicia, non en Galicia desitadamente, pero sí para Galicia. Hasta que existe a Radio Galega, aquí non existía un programa en lingua galega íntegramente que funcionara como funcionou sempre en Galicia. Eu recordo, ademais, a época en que eu colaborei aí, que foron uns anos duros, foi a época da dictadura do Uruguai. E sei o que representaba políticamente e informativamente sempre en Galicia, que era unha audición que tiña un gran seguimento non somente en Uruguai, sino tamén da outra banda do Río da Prata. Por que? Porque se falaba con toda a liberdade. É certo que nós non comentábamos, non falábamos, porque tampouco viña a conto do que acontecía en Uruguai e en Argentina. Falábamos do que acontecía en España e en Galicia. Entonces, como era algo que se falaba do que acontecía fora, pois as dictaduras correspondentes de ambas bandas do Río da Prata, pois deixaban, porque non lles afectaba. Ademais estaba falado en galego, que era unha lingua que somente se entendían os galegos, e entonces pois moi ben, había permisividade para eso. Pero non se daban conta de que ainda que non fora entendida a lingua, ao millor había moitos galegos ou moitos argentinos e uruguayos que non eran galegofalantes e que seguían o programa porque para eles sempre en Galicia era un oasis de liberdade. Era un lugar onde se expresaban opinións, se falaba normalmente de política, de partidos políticos, de programas políticos, de críticas políticas, e non pasaba nada. É dicir, se falaba todo eso como se fora unha democracia normalizada. Eso era algo absolutamente excepcional no Uruguai da época. Entón, eu esa experiencia vivina moi a fondo, porque ademais tiña falado con xornalistas del Día, cando existía, a la Radio Nacional, entidades que eu teña certas relacións, e eles contábame o que significaba para eles sempre en Galicia. É dicir, a mí me chegaron a decir, mira, eso é como un oasis semanal no medio do deserto que estamos atravesando. E claro, que che digan eso dunha audición galega é absolutamente emocionante, pero ademais deso confirma todo o traballo que estaba facendo. Nin Meilán, nin Crestar se lles pasou nunca por imaginación de que ese programa estaba representando o papel que estaba representando para os demócratas argentinos e uruguayos, con independencia de que foran galegos ou non. Ese mérito que ten sempre en Galicia ninguén yo pode negar, e todos temos que enaltecelo. Aparte deso, o que supón sempre en Galicia como conservación dunha expresión nunha lingua, de manifestación dunha cultura e de transmitir durante 75 anos aos galegos, aos fillos, aos netos, aos bisnetos de galegos que están en Montevideo, que están en Bos Aires e que escoitan este programa, unha mensaxe que non estades solos. Estamos aquí con vos. A patria está con vos. Carlos, moitísimas gracias. Foi un placer falar contigo hoxe porque queríamos que formaras parte destes festas, destes festexos que se van a facer co gallo dos 75 anos que vai haber. Será o día 5 de setembro na Sala Vaz Ferreira, na Biblioteca Nacional, cunha festa con entrada gratuita na que actuarán Cristina Fernández e Washington Carrasco e tamén Lucía Pérez. Hai
Xa hai 140 personas anotadas para asistir ao evento. Pero, bueno, estaremos hasta 400 que ten a sala, 460 que ten a sala. Estamos invitando a todos. E ti vas a estar aí de alguna maneira, en que solo sea no corazón desta xente dos que te conocemos, dos que te quixemos e dos que nos botaches moitas veces unha man aquí en Sempre en Galicia. Gracias, Carlos. A vos sempre. Chao. Chove en Santiago, meu doce amor, camelia branca do ar, brila entebrecida ao sol. Chove en Santiago, na noite escura, ervas de prata e de sono croben a baleira lúa. Olla choiva pola rúa, laio de pedra e cristal, olla no vento esvaído, soma e cinza do teu mar, soma e cinza do teu mar, Santiago, lonxe do sol, auga da mañán anterga, trema no meu corazón. Chove en Santiago, meu doce amor, camelia branca do ar, brila entebrecida ao sol. Chove en Santiago, chove en Santiago. Bueno, pois a pesar dos desexos e da ilusión e dos piropos de Cristina Fernández e de García Lorca, por desgracia, en Santiago non chove. Non chove estes días. Chove sempre, non fai falta. Agora facía falta que chovera en toda Galicia. Pero bueno, a vida é así. Vamos cas novas que nos chegan de Galicia. Por exemplo, vamos a empezar con esta que fala de cine. O cine galego protagonista da 30ª edición do Ourense Film Festival. O Ourense Film Festival celebrará a súa 30ª edición entre o 26 de setembro e o 5 de outubro. Farao cunha destacada participación de películas galegas dentro da sección oficial Panorama Galicia. Este ano o festival terá un récord de participación, pois máis de 1.400 traballos de 89 países optan a entrar na súa sección oficial. Bueno, volveuse a aplazar o debate sobre a oficialidade do galego na Unión Europea. A xuntanza en Bruxelas do Consello de Asuntos Xerais da Unión Europea no pasado mes de xullo acordou aprazar a discusión que, a proposta do Estado español, figuraba na orde do día. Desde agosto de 2023, o asunto de recoñecer o galego como lingua oficial incluíuse na axenda de 7 reunións do Consello de Asuntos Xerais da Unión Europea. E todas foron aprazadas, pois persisten moitas dúbidas entre os Estados membros, polo que consideran que é prematuro tentar tomar unha decisión. Bueno, os 10 anos do Castelo terán 10 días de programación cultural. Desde o 22
ata o 31 de agosto a parroquia de Castelo, en Culleredo, na provincia da Coruña, converterase un ano máis no epicentro da cultura no rural galego, coa celebración da 10ª edición do Castelo Conta. Comeza o próximo venres 22 de agosto e conta con máis de 50 actividades como concertos, entretenimentos para as crianzas e novidades como a Gala dos 10 anos ou a estrea da canción de SES que lle dedicará a Castelao. No, a Castelo. A Castelo, parroquia. perdón, a parroquia, sí. O Auditorio do Monte Xalo acollerá actuacións de artistas como Carlos Núñez, SES, Alana e Ortiga, e tamén estarán as Tanxugueiras, nunha sesión especial o domingo 24. Bueno, outra nova. A Coruña inaugurará unha nova edición do ciclo Noites na Cidade Bella. Do 4 de setembro ao 18 de outubro poderase desfrutar na cidade herculina da 4ª edición do ciclo de concertos Noites na Cidade Bella, que ofrecerá 11 concertos gratuitos en edificios históricos e museos emblemáticos, con entrada libre ata completar a capacidade. O programa reunirá a intérpretes nacionais e internacionais, como o violonchelista Santiago Cañón Valencia, ou o violinista Kevin Zhu, ou o guitarrista Marcos Díaz, entre outros. A Lingua das Bolboretas e o Carabouxo son os protagonistas do festival RIR en Allariz. A programación, que se alongará do 30 de agosto ao 6 de setembro, comezará cunha xornada especial dedicada ao 25 aniversario da famosa película A Lingua das Bolboretas. O galardón honorífico Premio Rir Contigo 2025 recaerá este ano no viñetista ourensán Xosé Lois González, creador do moi coñecido Carrabouxo, como unha maneira de recoñecer a súa longa traxectoria ligada ao humor gráfico en galego. Claro que ben. Bueno, se vostede vai a Galicia, teña moito cuidado porque de pronto vai chegar a súa aldea e cambiou de nome. A Xunta e a Real Academia Galega propoñen cambiar a denominación de 2.532 concellos, parroquias e lugares no nomenclator galego. Ambas institucións estudaron 4.398 topónimos ditaminando a modificación dos nomes de 14 concellos, 183 parroquias e 2.335 lugares. Así se deu a coñecer no pleno da Comisión de Toponimia, presidido polo conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, quen destacou a necesidade de actualizar este documento. Espero que Carballo siga chamándose así. Sí. Vamos á música. Daquel curuto no máis empinado, unha estreliña me trae enamorado, unha estreliña de tal claridade que toda noite donde ela non está é tan brillante, tan doce e sincera que os anaquiños me morro por ela. E mentres eu desbarrullo meiquín, ela nos ceus ríe que te rí. Como el amor nas grandes alturas non fai reparo das miñas tristuras, e eu xa non sei de que me hei de valer para de celos facela morrer. Foxesme a mí mentres de outros arrolas, diome de beixame con as tirolas, e se esta noite non me has de falar, quando crego me dirá folgar. Foxesme a mí mentres de outros arrolas, diame de beixame can as tirolas, e se esta noite non me has de falar, co amado crego me dirá folgar. Vamos cas novas da colectividade. Vamos a empezar por esta de EGU, Francis. A EGU invita ao lanzamento do programa Nuevo Talento Emprendedor,
dirixido a persoas con ideas innovadoras. Así pois que si ten ideas moi Renovadoras, modernas, moi extrañas, ali é o lugar. Será o próximo xoves 21 ás 6:15 da tarde, 18:15 horas no auditorio do Centro Cultural de España. É gratis, pero hai que anotarse porque os cupos son limitados. Claro, claro que sí. Bueno, vamos co patronato, As sí. novas do patronato. Temos moita cousa. Mañá, luns 18, porque non se puido facer por caer domingo, o Claro. 17, o Día de Galicia Mártir. Recordamos a Alexandre Bóveda e con el a todos os mártires da Guerra Civil, a todos aqueles que foron asasinados pola ditadura franquista. Faremos Teatro Lido, unha actividade que é moi bonita, moi linda e poucas veces fixemos no patronato. En Teatro Lido teremos o xuízo sumario que o condenou a morte, o xuízo a Alexandre Bóveda. Moi ben. O xoves 21, tamén na semana que ven, ás 6:30 da tarde, non ás 7 como acostumamos, senón ás 6:30 da tarde, teremos a presentación do libro de Analía Fontán. Ela é investigadora e docente e nos últimos anos dedicouse á investigación no campo da danza. Presenta o seu libro Pericón Aura. Que ben. Bueno, está os 75 anos. É como dicimos aquí no Uruguai, a frutilla de la torta. A celebración do 75 aniversario da audición Sempre en Galicia. Será o día 5 de setembro na Sala Vaz Ferreira da Biblioteca Nacional. Unha gran festa con entrada gratuita, na que actuarán Cristina Fernández, a nosa Cristina Fernández e Washington Carrasco, dous maravillosos artistas, xunto a Lucía Pérez, unha cantante galega que ven expresamente para o festexo dos 75 anos da nosa audición. Canta moi bonito, non perdades a oportunidade de escoitar. E a Cristina Fernández xa sabemos, e Washington tamén sabemos o que son, o valor que teñen. Podedes xa reservar o voso lugar e podedes facelo por calquera destas vías, WhatsApp, mail, teléfono ou persoalmente no patronato tamén. É importante que o fagan canto antes, verdad? É importante que o fagan canto antes porque as reservas están voando. Claro, así claro que sí. Apurádevos porque senón termínanse os lugares. Bueno, e falando de voar, vamos a escoitar a Fuxan os Ventos, non? Fuxan os Ventos por Fuxan os Ventos. Fuxan os ventos dos agoreiros, ai, la, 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 la. De tempos vellos fora lembranzas, de pedas noites, ai, la, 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 la. Nos tempos de hoxe, la, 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 la. Veñen os hombres resos e fortes, con ollos limpos, traballadores, que fallen xuntos, sempre folgan, o desenrolo do noso fogar. Mirade pra diante, sempre sin medo, nenos e nenas, mozos e vellos, Galicia inteira que aquí representa, esta xuntanza que non ten medo, la, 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 la. Anche lloren os campos na súa orfandade, morran sonhos os vellos afogando as penas. Anche non soe a gaita na romería, fuxi
toda a alma do noso povo. Latexa forza dun mundo novo. Por eso queremos cantar. Puxen os ventos dos agoreiros, ai, la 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 la. De tempos vellos fora lembranzas, de pedas noites, ai, la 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 la. Dos tempos doxe, la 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 la. Veñemos homes, reixos e fortes, con ollos limpos, traballadores que estallen xuntos sin refolgar o desenrolo do noso fogar. Mirade pra diante, sempre sin medo, nenos e nenas, mozos e vellos, cai fronteira que aquí representa esta xuntanza que non ten medo. La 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 la. Loitaremos nós, así loitaremos. Co traballo a xuntanza e a fe, coas escolas reiros prados de o mare, queimaremos penas mortas hasta o fin, o carón dista esperanza que xa abrila nesta terra. Así loitaremos nós. Con areiñas de todos Faremos do noso lar un anaquiño de ceo que nos empuxe a cantar. Puxen os ventos dos agoreiros, ai, la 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 la. De tempos vellos fora lembranzas, de pedas noites, ai, la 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 la. Dos tempos doxe, la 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 la. Veñemos homes, reixos e fortes, con ollos limpos, traballadores que fallen xuntos sin refolgar o desenrolo do noso fogar. Mirade pra diante, sempre sin medo, nenos e nenas, mozos e vellos, Galicia inteira que aquí representa esta xuntanza que non ten medo. La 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 la. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, no noso corruncho de hoxe vamos a ler un traballo de Hugo Seoane Monterroso, un alumno do Instituto de Enseñanza Media de Mellide, publicado no periódico galego Nós, que é un diario o pasado xoves 14 de agosto. O título é Un verán con Castelao, a última viaxe de Castelao. No inverno de 1949, Castelao recibiu unha carta moi extraña. Non tiña ningún remitente, pero no sobre poñía claramente Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Tiña un selo raro, cunha estrela dourada sobre fondo azul, parecida ao soño da Galicia libre que el sempre imaginara. Dentro da carta só había unha frase. Regresa, a historia precisa de ti unha vez máis. Castelao quedou calado, non dixo nada a ninguén. Nin a súa muller Virxinia, nin os seus amigos do exilio. Pero esa mensaxe quedoulle dando voltas na cabeza. Sentía que alguén ou algo o estaba chamando. E daquela comezou a ter soños moi raros. Soñaba con Galicia cuberta de néboa, en silencio. As igrexas choraban, os camiños estaban baleiros e os mortos da guerra paseaban polas aldeas. Sempre vía unha casa pequena, perdida no medio dunha fraga, e unha voz dicíalle: alí atoparás o que buscas. Castelao, aínda que estaba enfermo, decidiu facer esa última viaxe.
Con a axuda dos seus amigos, colleu un barco desde Argentina e chegou a Lisboa, en Portugal, disfrazado de doutor. Cruzou o país e entrou en Galicia pola fronteira de Ourense. Tiña pouca forza, pero moita vontade. Un vello misterioso, que dicía chamarse Hermógenes, levouno por camiños esquecidos, ata chegar á casa que vira nos soños. Era unha casa antiga, de pedra, rodeada de árbores enormes. Dentro da casa había xente moi rara, un soldado francés, unha señora maior de república, un labrego vello, un monxe con un libro vello nas mans. Parecía que cada un viña dun tempo diferente da historia de Galicia. Todos miraron para Castelao como se xa os se conocisen. Ti es o escollido, dixo a señora. Galicia está a piques de desaparecer da memoria. Xa ninguén lembra as nosas historias, a nosa lingua, os nosos heroes. Se ti non faz algo, todo esquecerase. Castelao sentiu un non na gorxa. El sempre loitara por Galicia, pola súa cultura, pola súa xente, e agora tiña a oportunidade de facer algo máis. Aquela xente contoulle que no centro daquela casa estaba guardado o lume de Breogán, unha chama máxica que levaba acesa desde hai séculos. Esa luz guardaba a memoria de Galicia, pero agora estaba case apagada. Para que brillase de novo, había que escribir toda a historia de Galicia, o bo e o malo, o pasado e o presente, os contos, as loitas, os nomes esquecidos. Castelao púxose a escribir sin parar. Escribiu días e noites enteiras. Contaba as leyendas dos mouros, os contos que lle dicía a súa nai, os crímenes da guerra, os soños dos emigrantes, os cantares da xente do mar. Cada palabra que escribía facía que a chama medrase un pouquiño máis. Ao final, cando rematou, entregoulles o libro aos que vivían naquela casa máxica. A chama azul brillaba como un sol pequeno. Todos sorrían. Fixeches o que ninguén máis podía facer, dixo Hermógenes. Grazas a ti, Galicia non desaparecerá. Castelao estaba moi canso. Pensou que ali remataba todo. Deitouse nunha cama de palla e cerrou os ollos. Pero, cando os abriu de novo, estaba de volta en Bos Aires, no seu cuarto, como se nada pasara. A casa máxica desaparecera, pero na mesiña había unha candea cunha chama azul moi pequena e unha nova nota que dicía: A historia lembroute, agora os galegos lembraránse de quen son. Castelao morreu poucos meses despois, o 7 de xaneiro de 1950. Pero hai quen di que, dende aquela, cada vez que alguén fala en galego ou defende a súa cultura, unha pequena chama azul acéndese nalgún lugar da terra. Ave a miña, o derradeiro tempo que pasou. Ave a miña, estás morrendo. E que nos tira a ti e máis a mí voltar polos camiños do recordo e atoparnos tan xunguidos de novo como onte, envoltos nun marmullo, somente esrocado polo vento. Aldea miña, dos prados e dos montes máis fermosos, de ríos de auga transparente, de homes sementando vida. Prados e os montes máis fermosos, de ríos de auga transparente, de homes sementando vida.
aldea miña, berce dos meus sonos despertos, aldea miña, xa nin sonos temo. E que nos diga a ti e máis a mí voltar por os camiños do recordo e atoparnos pretos dun palleiro como sempre, tendo un secreto, somente estimais eu no ceo aberto. Aldea miña, dos prados e dos montes máis fermosos, de ríos, de augas transparentes, de homes sementando vida. Sempre, aldea miña, dos prados e dos montes máis fermosos, non vexo homes, nin menos nas tuas terras, xa non hai leiras, aldea miña, estás morta, miña aldea, miña aldea. Amigos, neste mes de agosto, mes dos mártires galegos, vamos a recordar como en 1942 Castelao se dirixía ou falaba de Alexandre Bóveda. Non todos os días xurden homes tan superdotados como Bóveda. E esta caste de homes, bos e xenerosos, realizan obras e despois esquécense de firmalas. Teñen a virtude de levar a cabo indefectiblemente todo canto imaxinan. E a beira deles sentímonos seguros, e todos traballamos con fe. Collede un exemplar do Estatuto Galego, que non ten a súa firma, e en cada verba deste documento latexa o espírito e a vontade de Bóveda. Xa nos primeiros días da República, el publicou un estudo admirable, basado en cifras irrebatibles, en col do aspecto económico fiscal de Galiza, para evitar que procedéramos a cegas na redacción do Estatuto e para demostrar a si mesmo como lle conviña a nosa terra o réxime autonómico e como non perxudicaba aos demais grupos de España. Cavilade agora no esforzo que tivemos de realizar para poñer de acordo os diferentes sectores da política republicán e chegaremos, por fin, ao triunfo do plebiscito. E ben se pode dicir que foi Bóveda o heroe de todas as xornadas autonomistas. E cando levamos ás Cortes da República o Estatuto plebiscitado, el, Alexandre Bóveda, non quixo acompañarnos porque xa estaba traballando na ponencia que o Partido Galeguista quería propoñer para a organización do novo Estado que se aveciñaba. O Estatuto era un instrumento co que nós debíamos transformar, entre outras cousas, o sistema económico e fiscal que padecía Galiza. E o máis convencido desta necesidade, o máis capacitado para idear e organizar un novo sistema, era Bóveda. A morte colleuno en pleno ardimento de traballo. Os que mataron a Bóveda mataron a unha Galiza chea de luz, pero nós crearemos outra nova e entón o noso mártir revivirá. Que bonito. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Volvemos mañán. Recordade todos os atos do patronato, Francis. Mañán é o día de Galicia mártir no patronato a 7 da tarde co o xuicio a Alexandre Bóveda, Teatro Lido. Bueno, amigos, hasta o domingo que ven. Vámonos por hoxe. Hasta o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.